Bueno, pois, boas tardes. Benvidos a este encontro pola cultura que pretende ser un primeiro paso para intentar cambiar o que é o panorama cultural desta cidade, que segundo os colectivos que organizan este evento, que son colectivos implicados na actividade cultural da cidade, pois non vai no mellor camiño posible. Este encontro ten lugar gracias á organización que está damando o Ateneo Atlántico, dos Amigos do Marco, da colectiva, de CAIR, que é o colectivo de admiradores da iluminación navideña, sen dúbida xente con unha boa dosis de cachondeo, e tamén polo Instituto Galego Praxe Actual. Entre todos queren dar as gracias por achegarnos aquí. Imos falar de cidade e de cultura, algo que está, dos elementos que están intrínsecamente relacionados, porque tal vez dixe que a cultura é un pouco un reflexo dunha sociedade. Creo que vai algo máis alá, porque desde o momento que un espacio que nos permite expresarnos, xa sexa individual ou colectivamente, e que tamén sirve de alimento para o espírito e para a razón, é algo máis que un reflexo dunha sociedade, senón que pode ser unha das pautas que marque o camiño polo que vai unha sociedade. E a cidade de Vigo, unha cidade non moi grande, pero tampouco pequena, creo que ese concepto de sociedade entendese moito mellor se o queremos falar dende a cultura. Atopámonos nun momento no que non hai patrón, basicamente, a hora de ir marcando as pautas do que será o acceso dos cidadáns á cultura, tanto xa sexa como para consumila, como para formar parte do movimento que xera esa cultura para que o resto da sociedade poda ter acceso a ela. Vamos a dividir a xornada, o encontro, en tres aspectos principais. Temos aquí, o primeiro é urbanismo e patrimonio. Veremos como parece que o patrón agora, a hora de aprobar algúns proxectos nesta cidade, pasa por algo tan simple como: hostia, isto crees que dá para que saque unha foto dun turista e marche? Cagado. Entón, con que nos atopamos, pois despois explicaremos cales son as consecuencias e como se pode revertir esta situación. Falaremos tamén de equipamentos e xestión cultural, analizaremos como está a situación da rede pública de museos aquí en Vigo, cal é o tratamento que dende a administración local se lle dá a algunhas fundacións que teñen por labora o traballo cultural, o poder achegar a cultura aos cidadáns. E tamén falaremos, por último, da imaxe da cidade e da identidade. Que significa para a cidade fora do noso territorio, como nos perciben gracias a este plan cultural que temos agora mesmo. Eu vou vos dar unha simple anécdota, xa que son vigués, pero por desgracia non podo facer a miña vida aquí, que tengo que salir para traballar. E onte comentaba un amigo que viña a facer isto, que viñamos a falar, e o único que me dixo pero vai a poñer a cara ao alcalde, non o toquedes, que a mí me fai moita gracia. E é un pouco esa imaxe que ten agora mesmo a visibilidade do noso representante fora. E iso tamén ten unha razón. A mí sempre me preguntan en Vigo polo Dinoseto. E é a auténtica putada, verdad? Que hai moitas máis cousas por aí fora. Ten unha foto do Dinoseto. Entón eu digo, tens un paleto ou somos nós os que estamos dando imaxe dunha cidade que ten como gran atracción un Dinoseto? Pois de todo iso é o que falaremos agora. Vamos a falar, como decía, temos tres ponentes, cada un por un dos bloques, falarán como un cuarto de hora. Despois daremos paso a que sexades vosotros os que fagades ou preguntas ou incluso reflexións. O que queremos é pôr en común, ese é o objetivo final. Por iso, primeiro empezaremos con tres exposicións dun cuarto de hora sobre estas tres temáticas, para que teñamos un pouco elementos sobre os que despois falar, e o que vos pedimos é participación. Insisto, non son preguntas aos ponentes, sino tamén se alguén ten alguna reflexión. E como habitualmente o público suele ser bastante cortadiño para ese primeiro paso, pois empezaremos escoitando a un representante de cada unha das organizacións que antes vos nombrei, que son os que puxeron en marcha este encontro, e despois tamén escoitaremos a Diego, que é representante da Asociación de Veciños de aquí de Colla, así que me calero que falará un pouco sobre, contarnos uns pequenos manifestos que un pouco profundizaremos no que viñemos falando. Cales son as consecuencias ou os disgustos que cada un destes participantes van sentindo no que hai aquí. É constructiva este encontro, esta xornada é constructiva. Falaremos do que está mal porque é necesario saber o que está mal para empezar a facer propostas e intentar leválas adiante. Así que nada máis, insisto, moitas gracias por vir. Os que estades de pé por aí, hai algún sitio por aquí, se preferides estar sentados. Nada máis, vamos a empezar entón a primeira parte, que é sobre equipamentos e xestión cultural. Vamos a escoitar a Ania González, que é abogada e crítica cultural.
municipal en cultura, pero en cultura, porque como ben dicía tamén na introducción, é, digamos, o relato común, ou o que construe, o relato e a identidade da propia cidade. Entón é un bo tema para poder facer unha análise de moitos máis aspectos que son, ademais da cultura, os que tamén nos preocupan, que é a realidade social, sobre todo desta cidade. Eu quería comenzar, imos acompañar, cun aporte dende a perspectiva xurídica, como abogada. Cando falamos de participación cidadá e cando falamos de dereito de acceso á cultura, aínda que parecen enunciacións retóricas, desgraciadamente, igual que cando falamos ás veces do traballo digno ou do acceso á vivenda como dereito fundamental, sen embargo, son conceptos e dereitos que teñen forza vinculante, é dicir, obrigan a administración en xeral e en especial a administración local, por ser aquela que está máis perto da realidade da cidadanía, da cidadanía e das que aínda ou por problemas graves tamén non poden ser cidadanía, que tamén é importante. Entón, quería deixarvos aquí simplemente a información de que a liberdade de creación, é dicir, sentirnos libres para individual ou colectivamente dentro dunha asociación, como persoas, dentro dun colectivo informal, como membros de calquera tipo de entidade, poder exercer o noso traballo de creación no eido que sexa artesanal, de oficio, musical, artístico, plástico, escénico, é un dereito non só fundamental recollido pola Constitución, senón que é un dereito humano universal recoñecido pola Declaración de Dereitos Humanos Universais e polo Pacto Internacional de Dereitos Sociais, Económicos e Culturais. Ten forza vinculante. O noso Concello está obrigado non só a dar acceso á cultura no sentido de fomentar ou promover unha determinada oferta cultural, senón a remover en concreto calquera obstáculo que impida acceder a calquera persoa, grupo, asociación ou colectivo a participar da vida cultural. Que é o que entende o Comité de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais por participar da vida cultural? Non é ter acceso á programación de forma gratuita, non, poder contribuir con decisións propias, poder contribuir con proxectos propios á construcción plural da vida cultural, entendida no seu máis amplo termo. E máis, garantiza incluso e obriga incluso as administracións, xa digo, en xeral, pero en especial as municipais, a garantir unha adecuada relación da persoa ou do colectivo que produce ou crea unha obra, un material ou inmaterial ou un coñecemento, ten a obriga de garantir a súa adecuada relación con esa creación. É dicir, a poñer os medios para que sexa efectiva e se conserve, se preserve e se difunda da maneira que lle corresponda. Relacionada incluso en interpretación do Comité de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais co dereito a un traballo digno e co dereito a poder vivir, digamos, a unha remuneración concreta, chega hasta ese punto de concreción. Entón, cando nós estamos falando de participación cidadá, non estamos falando dunha idea abstracta, estamos falando dun concepto xurídico vinculante que é unha obriga absoluta dos concellos e do noso tamén, non? Ben. Neste sentido, gustaríame facer aquí un exercicio colectivo de nomear as persoas responsables da área de cultura do Concello de Vigo para saber de que funcións, de que persoas e de que competencias, cumprimentos e incumprimentos estamos falando. No organigrama de área de cultura de Vigo do Concello, o responsable político é Cayetano Rodríguez Escudero, concelleiro de Cultura, licenciado en Medicina e sen ningunha formación técnica en cultura. Ninguna. Servicio de Promoción e Xestión Cultural, o responsable de servicio, Jesús López Moure, funcionario público. Servicio de Museos Municipais, responsable do servicio, José Ignacio Oliveira López. Servicio de Cultura e Bibliotecas, responsable de servicio, J. Ángel Hermida González. Pinacoteca Municipal, Francisco Fernández del Riego, director Lois Cea. E Museo Quiñones de León, director José Ballesta de Diego. Estes, digamos, que son cargos de xefatura de servicios.
funcionarios públicos nomeados por con oposición, pero elevados ao cargo por designación directa do alcalde de Vigo, Abel Caballero. Hai 2 días, o xulgado do contencioso administrativo número 1 de Vigo acaba de palmar, como dicía a prensa, de tumbar, é dicir, de anular 198 designacións directas, é dicir, asignación de postos a funcionariados, a técnicos e técnicas do Concello de forma directa, sen justificación de méritos nin capacidade. Pese a que o alcalde di onte en prensa que isto non afecta ao funcionariado en Vigo, é un problema importante. 198 cargos no Concello de Vigo sen justificación de mérito nin capacidade. Mentres que a comunidade profesional e cidadá con mérito e capacidade acreditada non podemos acceder a canles democráticos abertos e formais para presentar as nosas propostas ou participar da construción dunha idea de cidade. É evidente que a falta de democracia e o absoluto centralismo da xestión cultural da cidade, centralizada en a alcaldía do seu persoal de confianza, que son responsables non só da coordinación e da xestión, sino da dirección dos programas de todos os equipamentos culturais da cidade e as actividades e programas de outras entidades afines. A mala xestión dos equipamentos culturais en Vigo chega ao extremo de valeirar de funcións ao único museo de arte contemporánea da cidade, o Museo Marco, a manter pechado o Centro de Interpretación Fotográfica, que tamén en Vigo, a ter afectados por problemas de conservación o Museo Municipal de Quiñones de León, descapitalizar entidades colaboradoras como a Fundación Laxeiro ou instrumentalizar programas sen rumbo en espazos que son de todas como a Casa das Artes de Vigo. Ningún destes espazos, ningún, está aberto a propostas de profesionais nin colectivos da cidade. A alcaldía di que calquera que quera presentar unha proposta pode achegarse á alcaldía. Achegarse á alcaldía non é un procedimento formal, competitivo en concorrencia de mérito e capacidade, formalmente democrático que nos permita acceder á cultura. Ben, a situación en Vigo chega ata tal punto, neste sentido, que non existe ningunha convocatoria pública frente aos programas de outras cidades como Zaragoza, con máis de 14 programas de subvencións abertas ou cultura, Valencia, con programa de máis de 23 subvencións ou abertas, Bilbao, Santiago, A Coruña. Non hai ningunha só convocatoria aberta ahora mesmo para a participación cidadá na vida cultural. A única convocatoria que existe é unha invitación a enviar currículums de trayectorias persoais para participar do programa de medianeiras, de decoración de medianeiras con pintura mural de arte urbana. Unha invitación que, en todo caso, prospera se a alcaldía decide formalizar unha invitación en función dun comité elector que non coñecemos a composición, que en todo caso acude a base de datos de patrimonio histórico da Concellería de Vigo para evaluar as propostas e as artistas e os artistas que están traballando na cidade. Non só iso, se participamos desta única convocatoria aberta que temos en Vigo, que é o programa de medianeiras, un orzamento de 264.000 euros que se conceden a unha constructora que é a que recibe o importe, a que desgrava fiscalmente esta aportación do Concello, a media pola que se paga o noso traballo como artistas é de entre 4.000 as mozas locais e 8.000, 10.000 os mozos locais e non locais. Hai unha diferencia importante de ser tamén nas retribucións. Se accedemos a este programa non sabemos de todas que é o que estamos contratando co Concello. Non sei se sabedes, a última convocatoria de medianeiras públicas establece que as artistas que participan, ao recibir o pago dun contrato de servicios prestado polo artista que consiste en a realización da medianeira, está aceptando un pago único por dereitos de autor. Este pago único por dereitos de autor se acorta a vía da Lei de Propiedade Intelectual, que cando remunera a túa participación como artista ti tes dereito a un porcentaxe nos posibles beneficios que se poidan obter co teu traballo. Ademais diso, impón aos artistas ceder todos os dereitos de explotación da obra, reproducción, comunicación pública, distribución mercantil e demais. E obriga a renunciar expresamente, pacto nulo de todas luces dende o dereito, as accións de reclamación que ofrece a Lei de Propiedade Intelectual contra as infraccións ao dereito de autoría.
É dicir, o noso Concello obríganos como artista a renunciar aos dereitos que nos concede a lei para proteger as infraccións das nosas propias creacións. A vez que fai unha instrumentalización absoluta desas obras como programa político, podedes ver nos vídeos de presentación de alcaldía do programa Vigo e Por. Ás veces temos malentendidos ou custanos facernos entender con compañeiras e compañeiros que participan do programa. É o que ten que ser. Ninguén critica as propostas artísticas, pero sí que é necesario revisar en que termos estamos colaborando e como nos afecta persoal e colectivamente, non? Podemos ver algunhas imaxes que vedes aquí, é dicir, a situación dos equipamentos culturais de Vigo resúmese na rede museística de Vigo, que son 7 museos, non? Os 7 museos da cidade de Vigo dependen, como digo, da dirección, xestión e coordinación de alcaldía, que ten as funcións delegadas por unha orde de 19 de xuño de 2015 no Concelleiro de Cultura, que ten a súa vez algunhas competencias delegadas nalgúns xefes de área dos que falábamos antes. Non existía ata o de agora ningún concurso público para a dirección artística, profesional, técnica destes equipamentos culturais. Acaba de abrirse a convocatoria de concurso para a Fundación Marco, o Museo de Arte Contemporáneo de Vigo, que leva un ano parados en dirección artística ese proxecto secuestrado literalmente por alcaldía, facendo unha rocamolesca modificación de estatutos para que ao fin, unhas modificacións que todavía están sen aprobar pola Xunta de Galicia, para que ao fin o director ou directora do Marco teña competencias para dirixir toda a rede museística, 7 museos. Un proxecto só para o Marco, no concurso, un concurso deseñado a medida dos nomes que xa saen dende hai meses na cidade, en concreto Miguel Fernández Cid, un profesional estupendo, pero que xa está en boca de todos que será o próximo director da rede museística de Vigo. Veremos se é certo ou non é certo, non? Ademais da Fundación Vigo, que é colaboradora, non é membro da rede museística, temos por enumerar o Pazo de Miñones de León que decíamos, o ver unha Casa das Palabras, a Pinacoteca Municipal da cidade, o centro fotográfico que, como dicíamos, está pechado despois de ser inaugurado por 3 meses para albergar a Fundación, digo, o arquivo da Pacheco, que logo falamos de números, é dicir, a situación é de desxestión en xeral, é de falta de conexión coa cidade. Non quería deixar de nomear a situación de sala alcaldía, pero unha sala de exposicións improvisada segundo o alcalde, copiado ao modelo de Felipe González na época da Movida en España, nestes termos que estamos falando, que é a que podedes ver nas fotos, en nas que se fan un ciclo de exposicións que se chama Mostrar, que son 6 exposicións anuais, que nos últimos 3 anos leva comisariado o artista afín á alcaldía Mingos Teixeira, que cobra 3.492 euros por comisariado cada 3 meses, o que leva suposto uns 100.000 euros, que está moi ben que se cobre o traballo profesional, pero sen justificación, mediante contratos menores adjudicados directamente, é dicir, se contrata sen justificación ninguna, dando por feito que, segundo a lei, o que estamos aceptando en Vigo é que non existe ninguna persoa con capacidade para facer competencia a esta persoa, que é o único requisito que permite a lei para que se supere o límite de 15.000 euros anuais contratados coa mesma persoa. Van polos 13.490 euros contratados este ano coa mesma persoa. Sempre están ao límite legal da división de contratos pequenos que poden adjudicar de maneira directa sen facer procedimentos de concorrencia ao que todas podamos participar. Este é só un caso. Curiosamente, as obras que decoran os pasillos de alcaldía son das persoas que participan das exposicións da sala de alcaldía, non? Mentres, toda esta política, tapase este gran burato negro que sufrimos en moitas maneiras, especialmente sintomático ao fundimento do Porto durante o Marisquiño, con 400 feridos, máis de 400 feridos. Trátase de tapar con, evidentemente, toda esta política de iluminación, de fasto, de festa, que non ten nada que ver co que a lei obriga e co que, como titulares de dereito, temos dereito a participar da nosa cidade e a vivir na vida cultural, é dicir, da cidade. Non quería, en 10 segundos, rematar sen falar do tema do Auditorio de Vigo, que logo poderemos, o
pacto estratégico, ademais, o rendemento que lle está sacando a alcaldía o conflicto Xunta de Galicia, Cidade de Vigo, PP, PSOE, La Voz de Galicia, Faro de Vigo, manténnos nunha oscuridade absoluta, pese ao gran anumeamento de Nadal, sobre cousas tan graves como que un periódico de Vigo publique que o Concello merca o Auditorio Mar de Vigo. O Auditorio Mar de Vigo é e foi sempre de titularidade municipal, ofrecido mediante un contrato licitada a súa xestión a unha empresa que, ao ver quebradas as súas expectativas de negocio, ten que ser indemnizada polo Concello en 74 millóns de euros, reducidos nun pacto do que non hai constancia polo Concello a 35 millóns de euros. Despois de estar o Concello firmando convenios de adxudicación directa a outra empresa que leva a programación do auditorio por 500.000 euros anuais e de realizar unha inversión de 800.000 euros anuais para convertilo en aulas da UNED, que tampouco serviu. E agora, como todo iso quebrou, unhas perdas anuais de máis de 2 millóns de euros, o Concello ten que indemnizar a empresa en 35 millóns, que como consigue, segundo as propias palabras do alcalde, con venta de patrimonio de alcaldía sen interese. Entre ese patrimonio sen interese, e segundo declaracións da prensa, está la Artística, un edificio declarado de interés cultural. Entre ese patrimonio sen interese está Cordelerías Mar ou o edificio Rivas, unha xoia de arquitectura nacionalista. O sea, a situación en Vigo é moi grave, e non só iso, todas as prácticas artísticas que tratan de traballar na cidade e que estamos configurando o que é a vida cultural real da cidade teñen que enfrentarse a unha diáspora, a un exilio, a unha precariedade absoluta. Entón, non, o alcalde énchese falando da cidade como fábrica cultural. Non queremos ser traballadoras precarizadas da fábrica cultural. Somos titulares do dereito do acceso á cultura. E se conseguimos que un museo, como vemos aquí, fose un espazo para arte contemporánea en vez de unha cárcere, como era o que está facendo a alcaldía con nós, en pecharnos de novo a porta. Nesta cidade hai unha economía fundamentalmente
similar. En cambio, se nos saltamos 200 anos, atopamos unha cidade completamente diferente, onde os límites entre cidade e campo se dilúen, non existe esa cidade e o que non é cidade, prácticamente todo é cidade como concepto, todos somos cidadáns, de facto. E se non estamos nunha economía de relacións locais, se non estamos nunha economía globalizada. Esa economía globalizada tamén o que leva consigo é que todos somos parte de maneira... son realmente unha mercancía, podríase decir. De feito, a rotura do muro de Berlín e a bipolaridade do mundo, o capitalismo impoñeuse a tal nivel que o propio corpo é unha mercancía. E iso claramente se transcribe a cidade. Entón podemos ler que a cidade tamén se convertiu en unha mercancía. Non é o resultado da nosa vida, senón que a propia cidade é un produto. Entón, para simplificar, Carlos, vou utilizar un exemplo moi claro. Como estas son manzas do supermercado. Que características teñen? Pois son elementos homogéneos, regulares, que brillan e son desexables. En cambio, a realidade é moi diferente. A realidade non se parece tanto a maza de supermercado, senón parece máis ben unha maza da horta. As mazas da horta son diferentes, teñen manchas, non son perfectas e incluso a veces son feas. Entón, esta é a realidade que na que vivimos, pero como producto non podemos vender unha maza de horta. Non a comprarían. Entón, temos esta cidade que é o noso produto que queremos vendelo. Como vamos a vendelo? Exactamente igual que fan no supermercado. Os supermercados o que fan é seleccionar e dar brillo. Entón, que pasa? A cidade desaparece como concepto e só aparece tres ideas, que é praias, illas Cíes e o centro urbano. Esa é a cidade. Desaparece o rural, o urbano, desaparecen a periferia, todo o que non sexa desexable, atractivo e brillante, pois simplemente diluímoslo. E todo o que todas as intervencións que vamos a realizar na cidade como espectáculo, pois vamos a estar concentrados neses puntos. E como vamos a facer isto? Pois moi simple, como se leva facendo toda a vida, a través de símbolos ou elementos que den prestigio á cidade, a través de que este casi un xogo, ves poderosos e símbolos do seu goberno. Como os ricos e poderosos sempre trataron de darlle marcar o seu goberno na cidade, que se vexa presente para a historia, deixar presente, deixar pegada na historia do que fixeron e de que foi o seu goberno. Da igual a ideoloxía ou o tempo. Entón, traballamos con este tipo de elementos. Que é isto? Isto é un pepino. É un cobómbro, un elemento que ten que ser chamativo, brillante, exactamente como un producto, algo que ten que ser curioso, diferente, rupturista, ten que ser simpático ou curioso ou completamente diferente ao que coñecemos ata agora. Este en concreto estaba pensado para situarse no medio da ría de Vigo, era un proxecto do señor Jean Nouvel, un arquitecto, tamén outro dos características deste tipo de intervencións é que ten que ser un arquitecto extranxeiro moito mellor, un prestigio reconhecido internacionalmente, para marcar un fito nese territorio. E esa persoa que encargou, de alguma maneira está apropiándose dese prestigio, dese símbolo, está deixando claro cal é o poder do gobernante de turno. Isto tamén tanto no público como no privado. Temos unha rehabilitación dun edificio dun certo carácter histórico interesante, pero non podemos quedar aí. Temos que chantar en riba un elemento brillante que reflexe todo o poderío desta institución. Ou, ese sempre me gusta moito, que temos un estadio correcto, pode servir ou non, e que facemos? En lugar de modificarlo, o que podemos é revestilo. Estamos vestindo como se fora un agasallo, envolvendo con farrapos un tecido que realmente o interior é prácticamente o mesmo, menos pequenas modificacións. Outra vez, un arquitecto de forma internacional que chanta o seu elemento aquí. Pero, ademais de falar de edificios singulares e peculiares, o que hai que tener unha reflexión de realmente que é o importante do que están facendo neste proxecto. O edificio ou o sistema de comunicación da cidade? Hai debates sobre o sistema de comunicación da cidade, sobre o sistema de rede de tren? Non, realmente o único que interesaba era chantar un edificio e de paso un centro comercial. Outro máis, temos un
sabe. Outra característica moi importante deste tipo de actuacións é que aparece un edificio, aparece unha imaxe, aparece un titular, pero non se sabe o concurso, a orixe, é unha cousa turbia que só aparece un titular, unha portada, e logo pasan uns anos e non se sabe moi ben que foi ese edificio, se ten fin, ese señor cobraría uns cartos e non se sabe cal é o fin de todo este tipo de intervención. Ben, pasamos ao tratamento do patrimonio. Aquí temos un elemento patrimonial de uso público como era este barco, que acabou sendo un cadáver en río dunha rotonda que simplemente, ademais de un conflicto que xa todos coñecemos, falando de rotondas, esta outra rotonda. Sabes que hai unha campaña constante de que non se utilicen os teléfonos móviles conducindo, pero casi unha pantalla con imaxes dentro dunha rotonda. Bueno, nada. Ben, outro tipo de elemento chamativo son este tipo de intervención que unhas rampas mecánicas na Gran Vía. En principio non ten nada negativo, diríamos, pero é curioso que esa rampa arranca no punto número 8 e xusto chega a Rúa Venezuela, que casualmente non vou meter nada máis. E fai uns meses chegou a prensa este proxecto, falando de proxectos chamativos que non sabemos moi ben a orixe. Este proxecto é para unha intervención nas antigas vías do tren, que agora está soterrado, para darlle uso. Entón, unha nova decía algo así como que este proxecto estaba inspirado no High Line de Nova York. E claro, busquei en Google, High Line, e a primeira imaxe que atopas é esta. Entón, recortamos o fondo, de Nova York, e poñemos a imaxe de dos procesos urbanos nesta cidade. O importante, como os nosos amigos de Inoceto, é a imaxe. Ter algo para poder facer un marquiño, enmarcalo, e non hai debates. Por exemplo, que todo isto anterior é o debate, podía ser como se conecta a cidade mediante unha vía peonil ou ciclable, como se conecta a cidade de diferentes cambios de cota, porque unha cidade con competentes é moi importante como se conecta, como funciona a vialidade, ou como podría ser outro modelo de xestión do Concello, pero en lugar de fazer eses debates que son de profundidade que vemos na superficie, de darlle un envoltorio e, como estamos falando de un elemento mercantil, como vender o produto, además, como o noso amigo de Inoceto, facer unha cosa que podamos subir a Instagram e nos quedemos moi contentos, pero en realidade non estamos entrando en ningún momento nos debates, están perdéndose moitas cousas porque só quedamos na superficie. Recuperando un pouco a primeira idea da analoxía coa mazá, eu penso que a cidade ten que parecerse máis a esa mazá da horta, que teña a veces impurezas fea, a veciña fea, manchiñas e cousas desas, a mazá da horta é máis natural e o natural é máis sano.
quere falar desta cidade. E para iso temos a Manuel Bragado, xornalista e editor, e ten un cuartiño de hora para ilustrarnos. Gracias. Moi boas tardes. Alédome muitísimo de que estamos en un espazo público como en unha asamblea como esta no IES Politécnico con motivo do 50 aniversario deste centro. Non podemos falar de identidades se non enfiamos a memoria. E eu o que pretendo facer en 15 minutos é enfiar a memoria, lógicamente, pois cada un de vosotros e de vosotras neste traballo colectivo que a construcción compartida da memoria podedes encher os ojos. Eu non vou falar de Abel Caballero e das súas políticas culturais, que xa se fixo. Eu creo que iso o diagnóstico está feito, pero eu tamén teño a convicción estrictamente persoal, que Vigo nunca tivo políticas públicas a nivel de cultura nas últimas 4 décadas. Houbo moitas ocurrencias, houbo algúns voluntarismos e houbo algúns esforzos por parte de persoas en momentos moi concretos, pero se chegamos onde chegamos é porque eu creo, insisto, que nunca tuvemos políticas públicas no ámbito da cultura. E eu, esa memoria que conforma a identidade en cada unha dos períodos, dos 3 períodos nos que entendo, podemos identificar unha imaxe diferenciada da cultura viguesa. Reparo en 4 variables que me parecen importantes, indudablemente a cultura, o patrimonio, do que se falou, pero tamén creo que hai outros 2 pilotos importantes que son as festas e o estado da propia lingua galega como un elemento probablemente patrimonial máis importante e decisivo co que contamos. Nestes 40 anos, na miña opinión, hai 3 momentos e 3 modelos de cidade de Vigo nos que diferenciar. Hai unha primeira década, que é a década que coincide cos gobernos municipais de Manuel Soto, que podemos denominar do Vigo da movida, do Vigo do entusiasmo, do Vigo da conversión naval, o Vigo dos luns do sol, que foi probablemente unha das imaxes de Vigo máis coñecida, esa cidade revolcada da que falaba a poeta Xela Arias, dese Vigo estrépito que falou tantas veces Ferrín, e que finaliza de alguna maneira coa Vigo como cidade das esculturas de Soto, que son neste momento probablemente xa iconas da cidade que, por diversas razóns, todos temos querencia. Eu recoñezo que cando no ano 1991 foron instaladas esas esculturas, pois tamén formaba parte naquele momento dunha formación política da oposición, pois poñíamos en cuestión aquel tipo de política de Manuel Soto. Naquela primeira década, por exemplo, en lingua aprobouse a ordenanza de normalización lingüística no mes de novembro de 1988, hai 30 anos, ninguén repasou, que eu coñeza, ninguén reparou nesta efeméride, que é unha efeméride tremendamente importante para a lingua galega na nosa cidade, porque aquel era un momento de entusiasmo, como foi un momento tamén de entusiasmo e de debate cidadán ao redor do patrimonio. Pensade que naquela década o que máis se discutiu foi o proxecto de recuperación ou non do antigo cárcere, do Pazo de Xusticia, onde Soto quería construir aquela Plaza da Concordia e encargarlle ao arquitecto Roberto Bofil, non sei se Ricardo Bofil. Bueno, exemplifica perfectamente o
se falaba, pois hai xa, imaginados, máis de 30 anos. Hai unha segunda etapa, indudablemente podemos entrar en particularidades na vosa memoria, pois, lóxicamente, en aquel Vigo de Soto había el Vigo millor de Agustín Arca, que encheu a cidade de volcáns e de canastras de baloncesto. Realmente foron moi importantes que tamén dan unha certa liña dinosevista, é dicir, porque toda a historia ten a súa prehistoria e realmente Agustín sempre puxo os seus alicerces de moito do que está sucedendo na actualidade. Hubo dúas décadas máis extensas, a verdade, que foron as que van dos gobernos de Carlos Príncipe, Manuel Pérez, Lois Pérez Castillo, Ventura Pérez Mariño e Corina Porro, do 1992 ao 2008, onde Vigo quiso se definía como unha cidade euroatlántica. É dicir, foi o momento do europeísmo vigués e onde quixemos sustituir a cidade das esculturas de Soto pola cidade dos museos que se desenvolveron ao longo dese período. A verdade é que tamén é certo que son 16 anos onde houve gobernos municipais moi distintos e onde algúns, especialmente no goberno de Lois Pérez Castillo, houve esforzos importantes por xenerar políticas culturais acordes a ese modelo de cidade que se proxectaba como unha cidade por vez primeira metropolitana, que era a primeira vez que se falaba destos termos, e unha cidade que asumía un planeamento estratégico como forma tamén de algún tipo de participación por parte da cidadanía. Indudablemente foi un momento onde houve moitas ocorrencias, pero como no momento anterior tamén houve momentos brillantes, é dicir, non poderíamos entender a cultura en Vigo sin a foto bienal que naceu no período anterior, ou non poderíamos entender a cultura en Vigo sin o déficit bibliotecario endémico que arrastramos desde hai 40 anos e que non conseguimos baixo ningún concepto superar. Pero tamén hai un momento decisivo ao longo dese período do 92 o 2008, que é a competencia doutras cidades atlánticas. É dicir, indudablemente Vigo non é unha illa, non é unha cidade-estado, e no noso entorno comezan a desenvolverse proxectos de cidade onde a cultura e a participación cidadá son eixos fundamentais. É dicir, estamos pensando fundamentalmente no desenvolvemento da cidade de Porto, é dicir, que imaginademos que naquel momento que se lanza outra idea básica na construción da nosa imaxe identitaria, que foi a do eixo atlántico, que capitalizou os gobernos de Carlos Príncipe. Tamén é certo que na cidade da Coruña coexiste este período vigués con el período del emperador Vázquez, donde se desenvolven determinadas políticas culturais nas que realmente esmagan as ocorrencias viguesas. É dicir, hai que recoñecer que na cidade da Coruña, indudablemente se crea unha rede bibliotecaria pública modélica a nivel do Estado, se crea unha rede de foros metropolitanos ou de espazos cívicos de participación ou unha rede de museos científicos que supoñen un revulsivo indubidablemente para unha cidade que é capaz de crear, entre outras moitas cousas, espazos con continuidade como viñetas dentro do Atlántico ou outro tipo de programación cultural que en Vigo, por diversas razóns, nunca chegaron a triunfar. É certo que neste período de 1992 a 2008 houve esforzos de
construción, pues, indudablemente das infraestructuras culturais as que antes facía referencia Ania, e algunhas incluso que se inauguraron en el período del emperador Caballero. Despois está o momento actual. O momento actual é un tempo, coincidiu co momento de crise económica, das políticas de consolidación fiscal, e coincide tamén no que entendo eu a expresión da poscultura. É dicir, non solamente este é un momento onde Vigo se converte, na miña humildísima opinión, en un espazo de experimentación da poscultura, aquela que só acredita no consumo dos produtos en serie. E probablemente o exemplo máis claro deste modelo poscultural fora, digamos, da cuestión máis relacionada co kitsch, con el dinosevismo como ideoloxía comunicativa dun personaxe a vontade excéntrico, porque realmente creo que Abel Caballero fai isto con toda a conciencia de que vai ser rendible para él. Creo que a clave está, sin embargo, na actuación ao redor do Museo Mágico. O feito de que fora de se desmonte, digamos, un proxecto de un museo de arte contemporánea e se resetee por medio dunha exposición como a dedicada a Jules Verne, promovida pola Fundación Telefónica, que pode estar aquí presente como en calquera outra cidade, eso sí, a jornada con aqueles elementos que fan de Vigo unha cidade verniana, pero indudablemente, pois creo que está a cerna do que se pretende facer. Indudablemente, estamos en un momento decisivo, porque isto solamente vai, que non é, desde meu punto de vista, unha cuestión de hoxe, é unha cuestión que desgraciadamente esta cidade tuvo un dinamismo e un voluntarismo no ámbito da cultura que non foi recollido nas políticas públicas. Temos a oportunidade de darlle a volta o carpín. Eu creo que debemos de perder menos tempo en tratar de definir a identidade que proxectamos en este momento, que indudablemente é unha cidade vagalume, é unha cidade que é o novo Lepe, ou é unha cidade dun alcalde excéntrico que probablemente pode ser revalidado polos propios cidadáns e cidadáns viguesas no futuro. Eso indudablemente non o sabemos, pero pode ser algo que suceda. Eu entendo que a base do que poda suceder no futuro a temos os propios cidadáns vigueses. É dicir, non nos podemos conformar, non podemos baixar os brazos, temos que expresar a nosa opinión e temos que exixir a nosa participación. Non existe un Consello Municipal de Cultura na cidade de Vigo ao longo destas 4 décadas, existe un Consello Social da Lingua, existe un Consello Municipal de Educación, ou existe un Consello Municipal da Muller, pero no ámbito da cultura nunca houve posibilidades de participación, e entendo que son as forzas políticas, e entendo que serán os representantes que nos representen e que nos escollamos nas próximas eleccións municipais que podan modificar esta situación. Eu recordo que cando Manuel Soto no ano 1991 ou 92 tentou revalidar o seu, estaba absolutamente convencido que despois de inauguración un mesmo ano de 5 proxectos culturais tan extraordinarios como el Sireno ou a Porta do Atlántico de Silverio Rivas ou os Redeiros, que agora
que iba a revalidar a alcaldía. E realmente, se recordades, non foi así. E eu, creo que fiando esa memoria compartida, temos moitas posibilidades de darlle a volta ao carpín que a cidade necesita. Moitas gracias. Sen dúbida, o lema actual da cidade, polo que vemos no mobiliario, é probablemente dos máis acertados. Alcaldía de Vigo. Ben, como vos decía antes, agora, para rematar con esta parte destas exposicións de tres persoas que coñecen bastante ben os eidos dos que vimos de falar, pasamos a os que estades sentados. O público, por certo, non é que haxe moito sitio, pero algún, se queredes sentades por aí, podedevos a chegar. Parecedes unha iglesia de aldea o día dun enterro. Ben, vamos a empezar entón, se vos parece, para romper un pouco o xeo e animarvos, os que estades no público, vamos a dar primeiro a palabra a un representante de cada unha das asociacións que vos dicía ao principio do evento que organizan este encontro. Empezamos entón polo representante do Ateneo Atlántico, que será Anxo, que ten un minutiño para falar. Só un minuto. Para falar, si queres bailar, tens dous máis. A ver se me dan as palabras e o tempo. O Ateneo Atlántico... Hola, sí. No, hola, sí, hola. Bueno, que venche ver o salón cheo de xente. Cando estábamos preparando esta mesa, tiñamos moitas dúbidas de que esta hora fora unha boa hora, este lugar, apartarnos do centro é a primeira vez que facemos un acto deste tipo, e entón creo que o risco valeu a pena, e grazas a todos e a todos por vir aquí a debatir un pouco. Como decía Manolo, temos dúas opcións, ou deixarnos con os brazos caídos ou intentar facer algo. No Ateneo hai ano e medio dixemos non podemos andar na cidade cos brazos caídos, e intentamos construir unha resistencia ao que está pasando, e dai creamos o Ateneo Atlántico, que xa somos máis de 200 personas que nos preocupamos por construir cultura na cidade. Temos feito xa moitos actos onde contaron con moita resposta, e cando nos chamaron ao Ateneo un grupo de xente que estaba preocupada tamén pola deriva cultural antes do verán, empezamos a construir un pouco a posibilidade de facer esta mesa que fora ese lugar de encontro para onde un pouco todos os que estamos preocupados pola deriva da cidade podamos dar as nosas ideas. Entonces, parabéns a todos os que fixestes posible isto. Quería agradecer aos componentes da mesa, a Ania, a Iago e a Manolo, como todas as cousas que tamén construímos no Ateneo, que desinteresadamente accederon a colaborar nesto, e, por suposto, un aplauso grande para Gonzo, que tuvo o valor de vir a Vigo, fomos a buscar a mañá e volve a tarde para Madrid. Entón, moitas grazas. E agradecer tamén ao Politécnico que gracias Leites por deixarnos este espazo, e no Ateneo Atlántico vamos a seguir pelexando por facer este tipo de debates, e esperamos contar con todos vos. Podedes toparnos na rede Ateneo Atlántico, os que non nos coñezades, e vamos a seguir dando a lata porque non queremos quedar cos brazos caídos diante do que está pasando. Moitas gracias. É o mellor xeito de garantirme que mentres mande caballero nunca me chamen para facer o pregón das festas. Bueno, entón me gañaron anda por aquí representando a amigos do Manco, Marité. Pode ser? Pois dixeron que tens que falar. Igual, un minuto.
boas tardes. Xa está casi todo dito sobre os nosos problemas e para lo que estamos aquí, porque lo fixeron eles, non vamos a facer os demais. Pero solamente dicir que a agrupación de amigas e amigos do Marco estamos intentando que o Marco, pois como comentamos antes, que foi unha cárcel onde nos metían por as ideas, pasou a ser un museo onde todas as ideas tiñan cabida e agora é un multiusos, o sea, un multiusos para a política de turno e, bueno, non sei se para tomar as uvas do Nadal, que fácilmente sea ese o objetivo, pero o único que queremos deciros é que os amigos do Marco necesitan que o povo este con eles, necesitan que a cidade se entere de que era o Marco e de que o Marco volva a ser outra vez esa representación. A agrupación se mantén un pouco en plan resistencia, non sabemos cal vai ser o devenir do Marco, pero esperemos que a partir de todas estas cousas pois podamos volver a ser mellores do que fomos durante 15 anos. Moitísimas gracias. Como Marcos era todo o camiño que leva, eu acaba coa primeira imaxe que tiña dese edificio cando era xulgado ali por principio dos 80, que para mí sempre era o edificio que tiña un señor con tricornio e capa na porta. Ben, agora vai falar Rafa, que representa ese colectivo de admiradores da iluminación navideña. Así que... Bueno, Caín, si que non o saiba, colectivo de admiradores da iluminación de Nadal. Xorde para denunciar a falta de democracia nas políticas culturais e sociais da cidade de Vigo, cun ánimo de conectar outras forzas individuais ou colectivas para crear unha alternativa da cidade. Hoxe é o comenzo de algo. Esta é unha das accións que nós como Caín e o resto de organizacións pois axudamos a que pasara, pero estamos chamando desde aquí a todos vos para que colaboredes, fagamos todos grupo e sigamos facendo accións que consideramos necesarias. Ben, quería tamén agradecer a Alfons do Espazo Cubo, que se inaugura... Alfons, cando se inaugura? El 23. O 23, que foi o que nos cedeu este espazo para poder facer as reunións que, como vemos hoxe, con bastante éxito. Moitas gracias. Temos por aí debe estar Iria, que vai falar a nome vai a Colle. Buenas tardes a todas, a todos. Bueno, a colectiva é unha asociación de artistas profesionais de Galiza que xorde fai case 3 anos. Bueno, o motivo principal da colectiva é a loita de defensa dos dereitos dos artistas residentes en Galiza, así como a difusión e promoción da arte contemporánea. Realmente me parece todo un hallazgo, unha oportunidade de estar hoxe aquí, diferentes colectivos, haber organizado haber conseguido toda esta participación. Pensamos que é fundamental precisamente o papel do cidadán a hora de tomar decisións e que se establezan comisións profesionais, sobre todo, como vimos, expuso Aña, no caso dos contenedores, espazos que están valeiros, precisamente para ver, para presentar propostas para eses espazos. Penso que han dito máis ou menos todo os compañeros, non tiña nada. Porque está por aquí Diego, que pertence á Oficina de Dereitos Sociais de Colla, e quere roubarvos 2 minutos do vosso tempo para ler un manifiesto. Onde anda, Diego? Podes achegarte, por favor? Supera a tua licencia. Bueno, boas tardes. Chámome Diego, hai máis compañeras por aquí na sala. Tal como se estamos centrando a nosa ollada nas políticas desastrosas culturais na cidade,
poderíamos atopar moitos paralelismos co desastre das políticas sociais na cidade nos últimos anos, non? O goberno de Vigo non se descabalga das mesmas políticas que levan a Xunta, incluso os diferentes gobernos centrais, en apostar por unhas políticas sociais que basicamente o que fan é afondar na xestión e criminalización das persoas máis empobrecidas, e por outro lado tamén en facer negocio da nosa miseria. Estes días saiu o orzamento para o ano 2019, creo que alrededor de 17 millóns son os que están destinados a políticas sociais, alrededor da metade, algo menos, van a ir destinados a Clece, que é unha empresa do grupo Florentino Pérez, que vai gestionar programas tan importantes como o programa da Axuda no Fogar, o programa de intervención familiar, ou unha parte de Cedro, que é o programa que atende as persoas con problemas de consumo na cidade, non? Entón, bueno, eso como unha primeira idea que o goberno de Vigo, igual que outros, aposta por sacar rédito da nosa miseria, e outro pola espectacularización. A alcaldía, do mesmo xeito que no tema cultural, xestiona un invento que se chama o cheque social, que serou moitas escolas no Concello de Vigo nos últimos anos, que basicamente é unha medida que o único que fai é repartir esmola desde a institución. Eu creo que esas son dúas ideas moi importantes no tema das políticas sociais, non? Por unha parte a privatización de necesidades básicas, de necesidades de todas, e por outra parte unha xestión que pasa por facer espectáculo da pobreza de moitas persoas, non? Bueno, algunhas que nos estamos en colla, pero con outras moitas persoas de outros colectivos, os Ninguéns, APA, RSP, xente do gas, bueno, moitísima xente, nos estamos juntando algo así moi coincidente. Hai un mes lanzamos unhas xuntanzas abertas para facer algo aproveitando o elevado gasto en luces e decoración de Nadal, para facer unha campaña que nos servirá non para colocar o tema de como se gastan os nosos cartos. Aí nos atopamos con xente que está sentada na mesa e que anda por aquí. Creo que, o digo así con certo medo, pero creo que imos estar baixo paraugas de Caín, do nome de Caín tamén, para facer algunhas accións. A máis inmediata é o venres que ven ás 11:30 na Porta do Sol. Imos facer unha rolda de prensa na que lanzamos, na que imos explicar algunhas das accións que imos facer ao longo deste Nadal. Non podo adiantar moito, pero bueno, pasará por unha campaña así con imaxes coas que intentamos chamar a atención sobre as luces e as necesidades que están sen cubrir. Bueno, algunha acción máis nas redes sociais e tamén algunha acción de rúa que está por avanzar. Que nos estamos reunindo todos os mércores ás 7 nos locais da Parroquia do Cristo da Victoria en Colla, que está todo o mundo convidada a participar, e que, bueno, tal como no tema da cultura estamos a vivir unha desastre, pois no tema das políticas sociais, eu veño de Colla, un barrio por desgraza acostumado a sufrir a dor e a violencia de vivir sen recursos para comezar e para rematar os meses, pois eso, estamos organizándonos, xente de colectivos, pero tamén xente con nome e apelidos, para intentar crear dende abaixo alternativas a este modelo de cidade que está deixando a moitas persoas na cometa. Entón, nada, grazas por espacio. Para rematar case intervencións programadas como concepto cultural da cidade, vamos a escoitar a Xerome Calero, un xestor cultural que non sei o que terás feito outras veces, pero que xa deixa de ben clariño que só ten 5 minutos. Bueno, con humor podemos ir levando a situación actual e ademais rachar, a mí me dá unha alegría enorme, se perder a esperanza de que o silencio clamoroso que nesta cidade habitaba, que parecía que todo o mundo estaba de acordo co que pasaba, gracias, penso que empezaron os do Ateneo, os amigos do Marco, naquela conferencia en Casa da Santa, sin altos oficios,
creo que estamos empezando a arranchar esta losa inmemorial. Eu teño dúas precisións que facer, o que vin aquí, que estaba moi ben, pero nas fotos faltaba unha que reflexa o desprezo absoluto de Abel Caballero por a memoria histórica, que é a Cruz dos Caídos. Outra que tampouco se pode amparar na crise económica para a lista de cadáveres, porque este Concello leva 180 millóns de euros en superávits. O sea, nunca tivo perdas. Entón, eu como unha homenaxe teño que ler a lista de mortes e caídos nestes 7 anos de Abel Caballero en solitario. Na programación de artes escénicas pasou no ano 2011 de 110.000 euros a 57.000. Fai trampa este ano, porque di que sube a 100.000, pero recorta outros 50 en programación de música, teatro e danza. Trampa. Pon uns precios abusivos para o aluguer do auditorio municipal, o da Praza do Rei, o que é do Concello, e é do Concello desde o 2010. Privatiza a programación do Auditorio Municipal Mar de Vigo, ese de abaixo, ese que ahora vai a recomprar con 35 millóns. Hoxe, por certo, aprobaron unha modificación de crédito de 15 para empezar a pagarlo. E regala 500.000 euros a unha empresa que ten un nome cojonudo, Organización de Ideas de Éxito, e dalle 500.000 euros. O éxito, claro. O Piva Escena morre no 2012 despois de 14 anos e con máis de 100 funcións ano. A Semana de Teatro Aficionado sae da programación do auditorio. O Festiclown, o mellor festival de clowns de Europa, morre en Vigo no ano 2012. O Festival de Artes Escénicas, o AL, pasa de ter 60.000 euros no 2011 a 10.000 no 2016 e creo que desaparece. Morre o Vigo Transforma no 2012. O Imagina Sons, despois de moitos anos de programar música vanguardista a nivel de jazz, morre no 2018 e pasa a ser Festival de Jazz de Vigo, un festival máis de uso, con 50.000 pobres euros de subvención. O Arquivo Pacheco, pechado e sin traballos de digitalización. O Centro Galego de Fotografía, pechado 7 anos despois, con nome trocado por Centro de Fotografía de Vigo, pero todo o proxecto que había para ese centro abandonado. Secuencia Cero, o Festival de Curtas, morre. A rede museística era un planeamento que existía para todos os museos de Vigo, só existe de nome, nin proxectos expositivos, horarios mínimos, o sea, o Verbum, que non sei que queren que xente vaya, só abre 14 horas semanais, por poñer un exemplo. O Pergamiño Pintel, que trouxo unha asociación pertenza a Vigo, o Concello non quiso saber nada desa xoia da historia de Galicia. E tuvo que organizar a Xunta no Museo do Mar. Eu creo que non quixeron organizado porque non coñecían nin sabían que era o Pergamiño Pintel. Das festas de Vigo, na rede de bibliotecas de barrio, quedou nunha primeira biblioteca que se inaugurou no 2011 no Calvario, que a Neira Vilas. Eso era unha rede de bibliotecas, mercouse a Casa do Patín en Bouzas para facer a segunda, pero cambiaron o proxecto. Agora non sei que, pero a biblioteca desde logo non. Queren seguir traendo a Biblioteca do Estado todos os anos, pero todos os anos o Estado di que non está no orzamento. Por certo, no proxecto gañador da panificadora, ali dentro estaba a Biblioteca do Estado. Ahora, como permutaron pola Seguridade da Xustiza polo Xeral e ahora vai para ali, queren poñer no outro lado. Xa non sei que van a poñer na panificadora. Ou fan un cementerio ou un parque grandísimo infantil, pero non teñen máis cosas que poñer na panificadora. As festas de Vigo quedaron sin festas de Semana Grande. Prefiro non falar de entidades privadas porque non sei se é certo, que recortan orzamentos ou non, entón prefiro que falen elas se teñen algo que falar. A verdade, a única cousa que aumentou nesta cidade de orzamento foi a Orquesta 430, hai que decir a verdade, pasou de casi 45.000 euros a 120 e tantos mil, as corais e as bandas de música. No ano 2009 hai unha fundación que se chama Fundación Contemporánea, que ten un observatorio da cultura, con 200 ou 300
fan medicións culturais e fan un ranking das cidades no Estado, no Reino de España. Vigo aparece por primeira vez no 2011 no posto 15. Despois do 2013, Vigo xa non aparece. E ora, unhas curiosidades, xa que Manolo Bragado falaba antes da lingua, da nosa lingua, hai cousas curiosas nos orzamentos. Os orzamentos do Concello marcan a política que un quere desenvolver. E nestes orzamentos, por exemplo, para o programa educativo Aulas Internacionais, o de ir a aprender inglés 15 días ou 20 non sei onde, no ano 2016 Abel Caballero destinaba 1.310.000 euros. No 2018, 1.764.000. Normalización lingüística, que é o galego, o de aquí. No 2016, 259.625,84 euros. No 2018, 230 euros, xa non 59, 38.346,16. Esa é a política que vai a desenvolver. Por exemplo, falabades antes das políticas de medianeras. Eu non teño nada nin contra que pintas medianeras, nin que las decoren, nin contra os artistas. Pero por poñer os casos, como é de superficie, son 380.000 euros con mantemento. Sin embargo, a Pinacoteca, que vai a querer quitar as pinturas galegas para levar ao do Marco, según dice, só son 40.000. Cousas curiosas do orzamento. Entre isto, arrebato. Por poñer unha curiosidade. Chama moito a atención que no 2018, que hai que ler os orzamentos que son moi simpáticos. No ano 2018, este Concello vai a pagar a segunda anualidade do órgano da concatedral. Debe ser a reparación, que costa 73.847,50 euros. Eu só vou rematar dicindo unha cousa. Me parece moi longo do Consello Municipal da Cultura. Non sei se ten moita intervención, pero creo que a onde hai que ir é a facer un plan estratégico cultural da cidade de Vigo. Un pacto entre as forzas culturais e as forzas políticas e que nin Dios que veña pola porta e que gañe unha selección, porque as vai a gañar igual, creo, toda a facer o que lle pete. Ese plan director que teña que seguir e que non pode abandonar nin programas, nin cultura, nin nada. E o Consello Municipal me parece ben, pero bueno, si ten poder de decisión. Nada máis, gracias. Agora isto é a festa do micro aberto, vamos funcionar, pois, quen quera falar, levanta a man e eu achegareime co micrófono. Acéptanse preguntas aos ponentes a calquera das persoas que falou polo de agora, acéptanse reflexións, propostas. Temos unha horiña e 10 hasta as 8 máis ou menos para que se saben os protagonistas, así que quen queira, empezamos por aí. Quisimos vou pedir para que sexa sobre todo dinámico e podemos ser moitos os que falemos, non que estedes co cronómetro aí que un par de minutinhos como moito, porque senón... Había un amigo meu portugués que dicía que os enemigos de Vigo eran tres: o caciquismo de algunhas familias, a Caixa de Aforros e o Faro de Vigo. Eu creo que aquí tratamos en moitos aspectos e quedamos o aspecto dos medios de comunicación. Eu creo que a imaxe que transmite Vigo, a imaxe que dá Vigo cara fora, pero tamén a que move cara dentro, son certos medios de comunicación, dicían aquí o Faro de Vigo, e a ser sobre todo. E tamén teríamos que facer unha reflexión que é o que facemos a xente da cultura, que para cambiar esta situación. Porque moitos xornalistas, algúns outros colaboradores, estamos colaborando dices medios de comunicación e colaborando, tratando de validar toda esta política. Esta política que ven, ademais, dunhos orzamentos opacos, sin fiscalizar, do Axuntamento, non? E isto creo que nós podemos facer moitos actos, podemos facer moitas cousas. Agora, hai unha invisibilidade
para todos estes actos, para todos estes creadores. Mentres hai cartos para traer xente de Madrid ao Club Faro de Vigo, etc, darlle portada, salir en todos os medios de comunicación, pois os creadores de aquí en Vigo non hai que nos conozcan. Conócenos fora, pero aquí toda aquilo que foi da movida e que sí que se lanzou toda unha serie de xente, hoxe, tanto en música, tanto en teatro, tanto en literatura, etc, pois estamos invisibilizados. Eu creo que isto ten que nos levar a unha reflexión de fondo que facemos por medios de comunicación e como actuamos. Moitas gracias. Pois xa fixemos o dicir que é a primeira intervención, o sea que vamos para muy cortito, a título informativo. para que puedan ver Digo, muy cortito y a título informativo por lo que decía Sarone. Sí, se han creado las ayudas nominativas, porque nunca ha habido concurrencia, en el Concello de Vigo, las administraciones culturales privadas, algunas. En reunión con el concejal de Cultura, por el error de un técnico. Alguén máis que se anima que ten algo que decir? Perdón, sí, mentre sides dando turno de palabra, a intervención que dicía o tema dos medios, simplemente apuntar que no ano 2016, con contratos menores co Faro de Vigo, é dicir, encargos pequenos de publicidade e demais, 243.922 euros. Con Radio Vigo, 158.000 euros. Con Rías Baixas, 121.000 euros. La Voz de Galicia, 53.000 euros. E co Vigo, a Agencia de Publicidade que ten relación con local e demais, 163.000 euros. En decembro de 2015, un contrato maior por procedimento negociado sen publicidade, é dicir, piden 3 ofertas, non publicitan e o otorgan, de 60.000 euros co Faro de Vigo para a celebración da Gala do Deporte. E un convenio asinado hai xa 4 anos, no 2014, por poñer un exemplo, co Faro de Vigo de 280.000 euros. Como imos publicar revisións críticas sobre a nosa realidade no Faro de Vigo? Falamos ao falar de medios de comunicación e como xornalista, así que por aquí unha curiosidade. Hai algún compañero xornalista que este cubrindo este encontro para algún medio? Eu. Sí? Un xornalista? Yo pago un salario, casi. Pois xa está, como din nas películas buenas, pregunta, señorita. ¿Qué tal? Perdonad que yo hable en castellano porque no me defiendo muy bien gallego, pero bueno, lo que estaba hablando aquí la compañera, el problema que está pasando, lo digo porque yo soy vigués, aunque no he nacido aquí, pero me nací con 2 añitos, y el problema que es una base que nos está pasando aquí en Vigo, que no nos quejamos. Ahí hablas de los pactos Ecolocalia, de que vamos a hacer el programa para que, yo ya es que no me acuerdo ni de los nombres, de a ver lo que necesita la gente por aquí para mejorar, vale, pero nadie se entera de que, y nadie se va a quejar de cómo están pagando un dinero realmente a Localia, y aunque hablan 136.000, eso es lo que tú vas como ciudadano, yo vengo a preguntar, cosa que no hacéis los demás. Hola, mira, ¿me puedes decir cuánto hay de presupuesto para propagandas que tenéis vosotros? Y me dicen, Tenoia, tenemos 1.300.000. Y digo yo, vale, ¿cuánto lleváis gastado? Pues ya llevamos 1.100.000. Y yo, y si estamos en mayo y lleváis 1.100.000, ¿cómo vais a hacer ahora para atarse esas cuentas? Y al final te acabas enterando, como Localia dice, pues nada, partes de 20.000 euros, que sean menos de 20.000 euros, no hay que pagarlo, Faro de Vigo siempre que sea menos de 20.000, y al final hacen pues 10 facturas de 20.000, otras 15 facturas de 12.000, y el problema es eso, que no se quejan. Y luego en el apartado cultural que estáis hablando, que realmente hay una cosa que es un atentado para nuestra ciudad, que no lo comentasteis antes, porque hablabais de los cambios que hubo, pero viene siendo la barbaridad urbanística, que realmente hicimos una explosión demográfica, o sea, urbanística, sin planteamientos, y todos los proyectos que había se fueron al tacho. Y el problema que pasó, y yo lo digo con conocimiento de causa, porque en prensa y en algún otro medio de comunicación, como viene siendo Televisión Gallega, hacía quejas y al final venían a darme de tortas de que no digas nada de esto, de que tal. Pero luego lo que quiero decir es que los vecinos no se quejaban. Oye, mira, como por ejemplo viene siendo San Pelayo de Navia, oye, que no tenemos autobuses, no tenemos comunicación, pero van solo 3 a quejarse. Y luego a nivel cultural, que esto yo os hago una pregunta a vosotros, a ver si lo sabréis.
porque yo realmente todas las veces que he querido hacer, ahora por ejemplo quise presentar un cortometraje de un individuo un tanto conocido, ¿no?, por el famoso vampiro de Pontevedra, y realmente les dije, oye, mira, hay posibilidades de darme esa cultura que me la cedáis, y realmente así como lo pediste, no, ya mira, estamos de vacaciones, pero como nos traes este individuo tan llamativo, ¡pum!, mañana mismo si quieres. Pero realmente, incluso también la Plaza del Rey, aunque digan que es privado, si tú realmente presentas con motivación y con un argumento, no te cobran y hasta te dan ayudas. Y luego también tenemos a la Diputación, por parte de la Diputación, que para eventos que yo he preparado, no digo nombres ni situaciones, pero que realmente tú ibas allí y tal. ¿Qué quiero decir con esto? Que el problema que nos está pasando a los vigueses, y esto yo lo quiero aclarar un poquito para que toméis conciencia, que realmente hagáis solicitud de eventos, que digáis, oye, los del colegio tal queremos hacer tal. Yo me arriesgué una vez en informativos, no sé si me conoceréis, y no quiero ser muy largo, pero me arriesgué a entrevistar a gente que me ha dado muchos problemas, y luego eso lo comentaron en Telecinco, en el telediario, de cómo los jóvenes están por la noche, de que el 50% bebe y el otro 50% se emborracha. Y yo saqué la denuncia de Dios. Yo de cada 100 chavales de 14 años que entrevistaba, 99 estaban colgados total. Y al final realmente, yo lo que decía que es lo que hice como denuncia, de que no se motiva el hacer actividades para que esos chavales tengan alguna salida. Entonces que realmente vayamos todos al ayuntamiento, reiteradas veces, hola, mira, quiero que los chavales pase esto. Entonces, claro, es que es lo que tenemos que ir de la mano. Yo, por ejemplo, realmente, y no quiero liarme con esto, pero realmente presenté una denuncia que incluso había hablado con el Wyoming y le comenté lo que pasaba y dijo, no hay nada, eso no podemos hacerlo. Al final realmente salió un poquito disfrazado, pero salió que hay que coger y motivar a los chavales desde la infancia a la cultura. Entonces, siempre que estén yendo al colegio y que estén yendo algo de pequeño, que motivéis que se organicen así algunas cosas. Y para solucionar esto del marco y de todo esto, que nos digáis cómo podemos hacer. Porque yo realmente he querido hacer algún evento cuando vinieron varias personas ahí, y realmente qué problemas pasaba, que a mí me decía ahí la compañera, no, mira, sabes que no hay dirección, no hay nada, y solo se pagan los gastos de luz y nada más. Que entonces, que busquen... Pasan muchísimas cosas, están todo el día pasando cosas culturales. Lo que pasa es que los medios non lle dan vida, non lle dan voz. Claro. Os xoves de 18, 19 anos o que queren é traballar, estudiar. Non sei que rapaces se entrevistaron así por la noite, como estaba. Pero a medida que parte dos meus compañeros de Belas Artes, por exemplo, porque eu son músico, e son artista visual, teñen que irse fora, porque aquí non hai convocatorias. Micro. Que non sei que rapaces se entrevistaron de 18 anos. Producen cultura, queren estudiar, queren manifestarse. O que pasa que os medios non lle dan voz, simplemente iso. Eu son música, son artista visual, vou, consumo cultura, non tengo mamá, estaba no Imaginar Sons hasta que o quitaron, está no Festival Al, que tamén se o cargaron, está o Teatro Ensayo, que está Pedro con unhas propostas interesantísimas todos os vendas e todos os sábados, que hai que ir, que hai que consumir, claro que sí, pero tamén ten que dar aos medios voz para que pasen esas cousas e para que nosotros nos movilicemos, porque se non, entre nós non nos movilizamos, a que esperamos? Ahí está, ¿no? A ver, eu quero dicir dúas cousas moi concretas. O primeiro, que, bueno, eu agora teño 26 anos e eu na miña adolescencia aquí en Vigo sí que tive na oferta cultural. O sea, non é que non existira, que nunca existira, sí existir. Nós tiñamos os castroconcertos, tiñamos moitísimas actividades no castro e todo iso, como era David Caballero, desapareceu por completo. Iso era unha punta que iría facer. Non creo que teñamos que pedirles que nos den oferta cultural para xoves. Eu creo que é algo que teñen que facer eles por obrigo. Entón, pois creo que é un pouco, non sei, dicir que a culpa dos chavales que non piden, non, é que tiñamos as cousas, tiñamos oferta cultural, nos la quitaron, e cando nos a quitaron, reclamamos e ainda se as quitaron igual. Esa é unha. E logo outro tema que quería sacar, porque xusto hoxe, lin que o proxecto que ten o Concello para o Barrio do Cura teñe o aprobado da Xunta. Eu estive a buscar moitísimo sobre este proxecto e
É moi grazoso porque a Xunta xa aprobou, pero ti, como a cidadán, se queres ver o proxecto, non podes ver o proxecto. Non atopas por ningures. Estamos a recibir moitísima información que, claro, como o proxecto non está público, pois escoitas unhas cousas de por ali, outras cousas de por alá, non sabes o que é verdade, o que non. Entón, eu creo que é unha cousa que temos que reclamar sí ou sí. Xa non é só a cultura, que evidentemente é preciso, senón que sexan máis abertos a hora de aprobar as cousas, que primeiro nos ensinan os cidadáns as cousas e logo se aproben, despois dunha debate, que iso que algo non existe. Entón eu, bueno, que teño un pouco cando escoitei de que non hai cultura para os xoves, porque sí que houve, eu viví en un Vigo que tiña cultura para os xoves, que teñamos concertos todos os fines de semana, onde a xente xove tocaba, eran os grupos, houve bastante corrente musical nesa época, en parte, grazas a cousas impulsadas polo Concello, tirou para diante. Entón, quería deixar simplemente ese apunte, nada máis. Alguén máis, alguna reflexión máis, alguna dúbida, pregunta, proposta? A ver, a mí o que me preocupa é que falamos aquí de Caballero, creo que o problema de Vigo, a de Caballero é que a xente vota mayoritariamente a de Caballero. E cando preguntas acerca da iluminación de Nadal, que coa sigla de Caín, parlen con unha coña co tema, pero que é certo, a xente está encantada con ese tema, se están gastando millóns en cousas que para mí son espectáculo, que non fan utilidade para nada, que se cargan completamente o tecido cultural, pero que realmente o problema para mí é que a xente está contenta. Que levamos esta que é a terceira legislatura deste señor. Entón, a mí, 8 anos, 10 anos, unha década con un señor que non é ele. Porque a mí o que me dá medo é que veñan calquera outro, eu estou aquí toda perdida, digo 4 cousas, me vota todo o mundo e o problema son eles, non? Se claro que tamén a xente, non? Entón a mí, ver a toda esta xente que estamos aquí, me parece de verdad maravilloso. Está un pouco acomodada dicindo, está de a xente, non? Moi pouca, debíamos estar que debíamos que encher isto e tanto máis. Somos case, non sei, medio millón na área metropolitana, que para eso é área de influencia de tamén cultural, se supón. Temos as dotacións culturais para ser a cidade de influencia, e non o somos. Están agora mesmo concellos moito máis pequenos facendo a nivel cultural moitísimas máis cousas. E a mí o que me preocupa é como se pode facer, e como podemos facer todos estes colectivos, que se pode facer, que isto que é o inicio para facer cal vai ser o seguinte paso, pensando tamén en todas esas persoas que din que a iluminación de Nadal, que se gasten 9 millóns nunhas rampas para subir a Gran Vía, que non creo que haxa ningún só vigués que teña ningún só problema de osos para poder subir esa Gran Vía. Hai un autobús que sube, perdonad, todo o mundo que ten. Eu non quero decir que a Gran Vía non vai ter o hospital, é o que me refiro, non que a xente non ten un problema de osos para subir, pero que hai autobuses que suben todos os días esa Gran Vía, non poden subir en autobús, hai que meter para unha rampa para gastarse 9 millóns. A mí me parece, e todas esas cousas, quero decir, e a xente as ven fenomenal, mayoritariamente. Entón, a mí, eso é o que me preocupa. Unha respostiña rápida. A filósofa Marina Garcés, que vos recomendo a todos, é unha muller xove de Cataluña, ten un libriño, bueno, Cidade Princesa, outro é La ilusión radical, creo que un dos últimos. Dinos unha cousa que a mí me serviu moito de aprendizaxe. Cando dicimos a xente, estamos a falar de nós mesmas. Entón, eu tamén en cultura tive que facer un proceso de autocrítica porque tiña moitísimos problemas coas miñas compañeiras e compañeiros que falaban é que a xente non entende, é que a xente é mediocre en Vigo, é que a xente non lle interesa a arte contemporánea. A xente somos todas nós. Entón, nós que estamos aquí traballando,
É o mesmo que, é dicir, é unha cuestión, o que queremos dicir que non é un problema co alcalde, que temos un problema co alcalde, pero que é unha cuestión estructural, como ben dicíamos aquí. Se ti xuntas un alcalde como que temos, unha falta de procedimentos formais claros e transparentes, unhas faltas de orzamentos, unhas políticas autoritarias, unha falta de medios, todo eso xunto fai un burato negro, afundimos, o sea, estamos afundindo en Vigo. Entón, somos moitas persoas que non estamos contentas, só que non encontramos espacios para toparnos. Nos reunimos os martes no Espazo Cubo Dr. Cadaval 17. En Coia reúnense os mércores na parroquia do Cristo. Só hai que sair da casa e ir a toparse e deixar de falar de nós mesmas como persoas que estamos encantadas co alcalde que temos, porque non é verdade. Quisiera abordar na reflexión de Ania que me parece moi importante. É dicir, continuamos co voluntarismo, continuamos co dirixismo, e somos capaces de transformarlo en políticas públicas con xestión profesionalizada e participación. Esa é a cuestión. Podemos continuar falando dos medios de comunicación, indudablemente, pois, de la política del Faro, de la política da cadena SER, de Localia, pero esos son expresións do síntoma da doenza que temos. Son o que queremos é curar esa doenza. Eu cando me refiro a non continuar cos brazos como estamos, porque todos somos corresponsables do que sucede. Todos somos corresponsables de que nos reunamos pois neste momento, en novembro de 2018, e non o fixéramos probablemente os moitos anos antes, porque isto non é de hoxe. O de hoxe son os síntomas terribles e que tanto nos avergonzan, pero o problema é a doenza que temos e a repetición unha e outra vez das mesmas dificultades. Na cuestión da biblioteca, que antes falaba Xerome, é algo extraordinario. Nunca hubo políticas de lectura en Vigo, nin hubo ninguén que as reclamase. É dicir, eso si nos enchíamos a boca criticando al emperador Paco Vázquez desde aquí de Vigo, pero nunca fomos capaces de facer políticas públicas de lectura, políticas bibliotecarias. Ainda pensamos que con unha biblioteca do Estado vai a solucionar o problema das políticas de lectura en Vigo, que as políticas de lectura son claves, absolutamente, nas políticas culturais, porque son as que nos permiten o acceso democrático de todos os cidadáns ás fontes de información e a todos os soportes posibles nos que se presentan. Non é unha cuestión só relacionada coa creación literaria, coa literatura, por importante que poda ser esa expresión artística. E aquí ninguén que o coñeza defendeu unha política global de lectura na cidade de Vigo, como ninguén defendeu unha política museística global que está nos papéis. Cantas veces temos discutido, é dicir, discutimos se Vigo ten que ter ou non un museo da cidade de Vigo. Que facemos con Castrelos? Por exemplo, non solamente que facemos con Marco, que facemos co Verbo? Que facemos? Eso era das cousas que tiña que formar parte a xenda pública, as diversos colectivos, as diversas organizacións políticas, poñérmonos a falar desas cuestións. Eu creo que é posible que abramos a xenda, que é o que creo que estamos pretendendo facer no serán de hoxe.
Sí, eu, despois da intervención desa compañeira, non sei como se chama, de Ania e de Manolo, a verdad que estaba comentando con Anso, que estaba dicindo exactamente as inquedanzas por que se constituiu o Ateneo Atlántico. Hai un ano pico que empezamos esta andaina e precisamente por facer estas reflexións. E non solamente no eido cultural, sino tamén no medio ambiental, e tamén no social e no científico, facendo parcelas difíciles de disociar. Existe o Vigo veciñal que foi referente en toda España, en todo o Estado, en Vigo, la non. Lembrades un acto cultural organizado conjuntamente o Concello de Vigo, organizado, non patrocinado, organizado o Concello e a Universidade de Vigo. É tremendo. A Universidade de Vigo ten un orzamento perto de 190 millóns. Opta para un de 235, non hai moita diferencia. Son dos mundos totalmente distintos. Faro de Vigo, Caixa Nova, pero tamén un poderes en Vigo, Zona Franca, o Porto, e a Universidade. E todo, cada un pola súa banda. Tema social, tema cultural, tema científico, tema de organización. Entón, por que solimos uns cantos arteando o Ateneo? Non había nunca houve aquí en Vigo, en todos os Ateneos e liceos. Non estou vendendo propaganda do Ateneo, estou dicindo unha reflexión de por qué. Nunca houve un Ateneo en Vigo, un liceo, é dicir, un lugar de encontro plural. Creo que chegou o momento de que, despois de tanta iniciativa privada, non pública, porque vos vedes os medios de comunicación e toda a propaganda, toda a información dos actos culturais, son todos, casi todos de iniciativa particular, de iniciativa cidadana, propia. Esta cidade ten unha enerxía impresionante, sempre a tuvo, basta ver o pasado como o que se lembrou aquí. Pero eu penso que estamos lembrando un paternalismo que esteriliza a sociedade, un paternalismo que ademais crea clientelismo. Crea un clientelismo que fai que non haxa periodistas, que cando queres organizar un acto, de lo contrario, facemos menos actos, e iso que facemos moitos, porque a veces non topamos persoas dispostas a falar no ámbito do urbanismo, no ámbito cultural, e, por exemplo, foi unha reflexión personal. Os inaugures un acto no Marco, con un grupo de xente, personalmente penso que bastante respetable. Pero se está xogando co xeito da vida, co xeito de a comida da xente. Tragas ou non recibes. Aquel compañero, ao principio nos presentámonos no Marco, gratuito, está Beñaque de director. Agora calquer acto que queremos facer 500 euros. 500 euros. E preautorización. Modificaron as cousas, É dicir, fixemos tamén varios actos no sentido que decía Manolo, de organizar, de non hallar. Xuntamos para facer un estado da cuestión sobre as artes escénicas, outros da cuestión musical. E unha das reflexións que fixemos posterior é que están desarticulados esos mundos. Están intentando sobrevivir e se pisan un pouco uns aos outros. Non están organizados. Por lo tanto, chamo organización social, veciñal, cultural, reclamar aos medios políticos, os que gobernan, a exigencia. Pero é moi difícil. Hai unha segunda parte, que se quería retrasado este acto, creo que se hace iso de que pretendemos ter unha segunda parte chamando aquí as forzas políticas para que expresen a súa opinión sobre estas cuestións. Creo que pode ser un acto moi interesante. Pero nós temos que organizarnos. E nós tamén observamos desde que estamos funcionando nesa cidade, a verdad que algo tamén se está movendo. É dicir, hai moitas outras organizacións que están surdindo, están plantexando estas cuestións, e isto non é casualidade. Isto é fruto de traballo de xente que fomos collendo conciencia desa necesidade. E creo que despois de salir daqui non esquecer isto, sino hai que seguir insistindo e pouco a pouco poder ir mudando. Isto a longo prazo. Disculpa.
Cuando hai un gobernante populista, despótico como este, pues se perpetúa no poder hasta que estopa, como estopó Paco Vázquez. Abel Caballero acabará estopando, pero non parece que vaya a ser inmediato isto. Entón, esta situación é moi negra, pero ao mesmo tempo eu creo que hai que ver os aspectos positivos. É difícil que en Vigo se xunte tanta xente como nos juntamos hoxe aquí para falar de tudo isto. Levo moitos anos vivindo nesta cidade e a mí este acto me recorda aos actos que había, pois hai moitos anos nas aulas magnas das facultades, cando se enchía e cando ya que está de pé no gimnasio. Isto non é normal en Vigo. Entón, non solamente temos que ver que Soto vai, el emperador, como vos decíades, vai ganar as próximas elecciones. Eso é evidente. Pero hai outras cosas tamén. Entón, o que creo é que hai que poñer en valor o que se está facendo positivo e non caer na trampa de falar simplemente do negativo, desa lousa que temos encima. Hai diferentes organizacións, colectivos, como se presentaron aquí, que están facendo cousas que non se ven. Pois entonces creo que o que temos é que darlle voz a esas organizacións. E o que é moi importante é despois que exista unha conexión entre elas, porque iso é a forma de que teña visibilidade e que teña repercusión o que está a facer. Isto é moi difícil, xa sei. O coordinar movimentos que salen de base é moi complicado, pero aí está a nosa forma de poder resistir a isto. Porque en estas políticas, como el del emperador este, se caracterizan por dúas cousas. Primeiro, por non vivir no tempo que viven. Este señor ten un medo atroz á contemporaneidade. Falaba do marco como demo, porque había que facer un museo de arte moderno. A arte contemporáneo é o que, decía ele. É unha política completamente rancia, fora do tempo. Pero non solamente fora do tempo, sino fora do lugar. É dicir, unha política para ser viva ten que responder a unhas coordenadas de tempo e unhas coordenadas de lugar. O exemplo, por exemplo, desta exposición a que facían antes referencia de Xulio Verne é un exemplo claro. Aquí hai que producir exposicións e non hai que traer como papanatas exposicións de fora. E isto non quere dicir non dialogar co de fora. Estaríamos aliados se non dialogamos co de fora. Pero unha cosa é dialogar e outra cosa é traer como papanatas cousas que se presentan como grandes cousas e é isto que fan para provincias. Entonces, unha cidade, como non teña unha cultura viva, está fastidiada, porque será unha sociedade acrítica e unha sociedade moi fácil de manipular. Manolo, que vos parece se esta media hora que queda adicamos a parte máis positiva, a se algún coñece alguna experiencia noutros lugares ou ten algún tipo de proposta que poida levar a que este primeiro paso que supón este encontro pola cultura teña unha base sobre a que eu estou completamente de acordo con o que decías, de verdad que desde aquí arriba como digues capaz de Vigo fora de un orgullo de que se plantexa unha xuntanza sobre cultura e que está así de chea. Gusto ver que hai un mogollón de asociacións que estades a traballar. O primeiro paso é montar un Ateneo, o primeiro paso é montar un Amigos do Mar, montar un CAI. Isto está feito, pois estades aquí un pouco máis xuntos. Eu penso que o que queda por diante non é máis un camiño a percorrer, porque o emperador e esa política ten o seu camiño, tamén o vai a percorrer. Por eso digo, se alguén ten alguna experiencia, algún coñecemento de cousas parecidas que pasaron en outras cidades e que foron o berce ou de un resurgir, pois agradecese, porque eu creo que fai falta agora polo que vos vou escoitando como tiramos para diante, como damos un seguinte paso. Propóñemos acabo de escoitando e digo a xente de Vigo gusta a cultura, a xente de Vigo sempre. Pero algo maravilloso. Un segundo, por favor, un segundo. Un segundo, por favor. A xente consume, porque a cultura enriquece e non hai moita xente, gracias a Deus, que non queira ser mellor ao final do día co principio do día. Pero eu que son dun barrio das Travesas, sempre me chamou a atención, sempre dije que se meus pais querían ir a consumir cultura, había que ir ao centro. E esa onde é?
as asociacións están nos barrios. Cada vez que falamos dunha asociación de valor, non sei, hai posibilidade, non desde o Concello, sino desde a xente que representar, as asociacións que representar hoxe aquí, podese chegar a cultura a xente. Porque cando lle chegas a cultura a xente, despois a xente quere máis. E entón aí, cando o Concello vai dicir, hostia, perdí a iniciativa, son os barrios onde vai, hostia, quero ter a iniciativa outra vez. E se cadra esa é unha forma. É unha conclusión que salgo así, rápida, oído escutado. Veña. Bueno, eu veño de Coruña, levo 4 meses vindo aquí, e podo falar un pouco do que pasou ali. Respecto á cultura, pois elaborouse antes das eleccións municipais un programa de cultura dentro da Marea Atlántica e a día de hoxe, mellor ou peor, estás aplicando. O sea, había unhas reunións onde se iba establecendo cal era o que se consideraba que era prioritario que había que facer e o programa como tal presentouse ás eleccións municipais, como todos sabedes, gañaron a Marea Atlántica, hoxe se sigue aplicando. Aquí, ao mellor, non podemos ter esa sorte, pero o programa como tal, penso que poderíamos elaborar, penso que sería posible. Sería un programa participativo, que, como xa se comentou en algún momento desta reunión de hoxe, podería presentarse a todos os partidos e que o teñan aí. E que despois, se fan o que dá dos huevos, pois que saiban que eso estaba aí e que nunca o aplicaron. O sea, eu penso que eso é bastante posible de facer. Yo tenía que comentar, he estado alguna vez en estas regiones de... Si no le importa, por favor, para que la gente atrás pueda verlo, por si luego quiere comentar algo. Y creo que el éxito de hoy aquí está en que en la organización ha entrado gente joven. Ya somos algunos bastante mayores, dejemos un poco de espacio a la gente joven que no solamente bebe, hace muchas cosas muy importantes. Bueno, quería comentar una cosilla, yo pertenezco también a un colectivo, a Músicos Oídos, una asociación de músicos a nivel galego, y también quería comentar que me parece moi guai toda esta iniciativa, que se estén cambiando, se estén replanteando cousas a nivel cidade, e quería tamén comentaros que justamente este pasado martes tamén estivemos nunha reunión na Cidade de Cultura, no Monstro, unha reunión tamén para falar sobre as políticas culturais a nivel da Xunta de Galicia. Aquí nos vemos maltratados nun, digamos, nun doble sentido, pola Xunta e pola cidade, pero entendo que se están dando pasos e nos estamos juntando, que iso é o principio do camiño, ¿no? De xuntarnos a Asociación de Lances, su ciudadanía, para ponerle un pouco coto a esta situación. Gonzo, perdón. Eu quería tamén apuntar algunhas propostas que hai moitísimo traballo feito. Levamos, pois, o que dicíamos, CAI, por exemplo, un grupo interxeracional, entón hai xente que leva 20 e nos levamos 10 anos facendo análisis de políticas culturales e exemplos. Iniciativa, claro, todo ten que ver con esa violencia estructural que sufrimos, ¿no? Que non permite que haxa estas canles de participación, pero que podemos levantar propostas concretas e incluso facer unha alternativa de cidade e ter nos a capacidade de decidir, o sea, a forza vinculante, porque isto se va adiante, podemos ser tranquilamente unha alternativa de xestión e da cidade, non? Abrir os espazos de titularidade municipal mediante cesións gratuitas, non só asociacións. O Concello ten capacidade de modificar as ordenanzas e que non só se pode acceder a asociacións, senón a colectivos sen personalidade xurídica ou a persoas. Na Coruña acaban de abrir o Faro de Oza e van a abrir 4 ou 5 equipamentos máis que, ao igual que no Concello de Oleiros, ti solicitas para facer unha cea familiar, unha reunión de amigas, unha tarde de xogos de mesa. Entreganse as chaves, responsabilizaste do uso e devolves as chaves por a noite. Un programa para centros socioculturales, programación cultural nos centros socioculturais de proximidade e non centralizada nos museos e nos grandes equipamentos, e logo unha rede que permita conectarse. Eu quería tamén agradecer hoxe ao equipo de comunicación do colectivo de CAI, porque dicimos, é algo maravilloso que estemos todas aquí, pero hai alguén enviando mails a máis de 200 asociacións en Vigo toda a semana. Entón,
Creo que se as cousas aplicamos as metodoloxías que xa coñecemos dos movimentos de autoxestión, hai un montón de relatorías feitas, de documentos de guías en internet, moitísimo material para poder traballar dunha maneira efectiva, que moitas veces o que nos fai falta. Buenas tardes. Bueno, yo creo que con lo que se está viendo hoy es un cumplimiento de lo que se está haciendo. Se ve la necesidad y hay gente que está organizada. Lo de Caín, bueno, nosotros no lo conozco, lo de Caín ha sido una muy buena iniciativa porque une la cultura con la cuestión de la lucha social, porque es concreto, porque hay muchísimos compañeros de los colectivos. Y eso es un comienzo. Ahora, yo le decía aquí a los compañeros de CAI, ahora esto hay que empezarlo y seguir adelante con un proyecto. Ahora estamos para denunciar lo de las luces y todo eso. Pero bueno, hay muchísimas más cosas que además va unidas, ¿no? El hambre es el hambre y el hambre cultural es mucho. Y entonces yo creo que el primer paso que se ha dado es este y hay que seguir adelante. No hay más. Non sei por que se me deu a cabeza máis que se escoitaba. Caballero é unha gran musa cultural. Temos a volta a tortilla. Quixo recordar porque o outro día digo unha iniciativa que pode rozar o dadaísmo de alguén de Vigo, anónimo, que se dedicou a facer unhas banderiñas que por un lado levaban a cara del caballero e por detrás levaba, isto non o teñen en Tokio, nin en Japón, nin en Lavadara, e aí con se poñela nas merdas de Cans que utilicemos a caballero de pago positivo. De verdade, moitas grazas por vir. Insisto, teño que volver ahora para Madrid, que vou ver unha sensación de orgullo e pouca. Hai 15 días chamándome para participar nun acto que iba sobre muros, migraciones, movimentos humanos. Era venres nunha ponte ás 7 da tarde e aquilo estaba igual por xesto, ateigado. Así que quen diga que a xente non se move, que non ten ganas de non sei que, é que non me digo, porque de verdade isto me parece que un primeiro paso moi positivo, sobre todo moi esperanzador para intentar cambiar